Benvidas, benvidos a esta sesión de noite deste xa mércores da 62ª Semana Galega de Filosofía. Damos a benvida tamén ao doutor Javier Cudeiro, catedrático en Neurofisioloxía, que agradecemos desde a Aula Castelao que a súa presencia e que aceptara o noso convite para falar de alimento. Ele, como dixen, catedrático de Fisioloxía Humana na Universidade da Coruña, foi vicepresidente entre os anos 99 e 2003 da Sociedade Española de Neurociencia, é membro, na actualidade, da Alianza Europea do Cerebro, DANA, e presidente da Sociedade Española de Ciencias Fisiolóxicas, coordina a área de enfermedades neurolóxicas do Instituto Biomédico da Coruña e do Laboratorio de Neurociencia e Control Motor, Neurocon, e polo seu labor investigador e polos seus traballos ten sido recoñecido con numerosos premios e distincións. Recibiu o Premio Nacional de Investigación Fundación APMI 2001, Premio Infanta Cristina 2004 no apartado I+D+I e no 2009 segundo premio da Federación Española de Parkinson. É autor, entre numerosas obras, da que destacamos Paladear co cerebro. Destacamos esta porque hoxe está aquí para axudarnos a aprofundar na comprensión da experiencia sensorial e non só que acompaña a alimentación e de cales son os mecanismos cerebrais que se poñen en xogo na degustación dos alimentos. O título da súa ponencia, O primate gastronómico o como un mono chegou a saborear o cerebro. Saborear o cerebro é a expresión que condensa a distancia que nos separa cada vez máis do dualismo platónico, desa separación mente-corpo, materia inmaterial, visible-invisible, que empezamos a cortar drásticamente no século XIX con Darwin, ao explicar os cambios na materia sin intervención do espírito, do divino, co mar suliñando a forza das condicións materiais na vida, na conciencia, e todo o materialismo que encabezou a necesaria recuperación do corpo. Lembraba Matías Bruera e Valeria Campos, onte e antonte, a autoría de Feuerbach da frase «somos o que comemos». Mais parece que é agora, canto máis sabemos da mente, do cerebro, cando é máis insostible distinguir o material do inmaterial e o corpo colle protagonismo. As nosas ideas, o noso pensamento, son pola nosa materia gris e branca, e esta, en grande parte, pola materia que inserimos e respiramos. Do que nos nutre e do que nos envelena dependen as nosas conexións neuronais. A nosa vida psíquica inflúe ou determina na saúde do noso corpo e como este se sitúa no mundo e viceversa. Así mesmo, e para a sorpresa de Platón, sería, se estivera aquí, os praceres corporais danse e explícanse, como vai facer hoxe Javier Cudeiro, desde o noso psiquismo. E sen máis, porque agardamos aprender moito con el, damoslle a palabra. Grazas. Boa noite a todos e todas, grazas por estar aquí e grazas ao Aula Castelao por a invitación. Síntome realmente moi honrado de poder falar hoxe neste auditorio. Podemos de alguna maneira apagar esas luces azules de arriba porque non podo ver ben. Bueno, é igual. O que quero decir con isto é que vamos a falar de alimentación e vamos a falar de cerebro. E a alimentación xurdiu como un instinto natural, como un acto de supervivencia que é común para todos os animais, exactamente igual para todos. Entón, a pregunta é, se algo que era de supervivencia, distinto, alimentarse, comer e beber, é unha cousa tan primitiva, tan instintiva, tan de todos os animais, como é posible que chegáramos os humanos hasta isto? That reaches up to the stars. Feed your soul through all your senses. Lose yourself
in a realm where reality blends with fantasy into a journey across the metaverse. Ten years of Sublimotion Ibiza. Metagastronomía. Gastronomía en realidad virtual. Isto é claramente unha cousa moi distinta que alimentarse a instintos básicos de supervivencia. Como chegamos hasta aí? É a pregunta. Como os humanos chegamos, podemos dar un salto tan extraordinariamente grande, supoñemos que un salto grande, para chegar hasta aí? A explicación, a única explicación que ten, pasa por aquí, polo cerebro humano, pola expansión do cerebro humano e as capacidades que apareceron cando este expansionou. E o cerebro humano o que é unha máquina de crear a realidade. Que os neurocientíficos agora digamos que o cerebro crea a realidade, bueno, para nós é relativamente novo porque estamos podendo empezar a demostralo. Para os filósofos non é nada novo. Fai moitos anos xa que falaron algúns filósofos que o cerebro realmente o que crea é a realidade. A realidade como tal non existe, sino que é unha creación, un traballo interno. Podían decirme, bueno, isto quizás sexa unha cousa xa un pouquiño antigua, a realidade existe, eu vexo a todo o mundo aquí, vexo esta mesa, podo tocala. Sí, pero todo o que percibo dela é unha creación cerebral. A mellor maneira de demostralo é facendo traballando cunha ilusión. Entón, se lles fago unha pregunta, esta cruz que estou sinalando aquí agora á esquerda, de que cor é? Como a ven vostedes? De que cor? Gris. Gris azulada, algo así. É unha convención social os cores, pero gris. E esta da direita, esta amarela é máis fácil, é bastante máis doado. Entón, agora é cando eu fago unha aposta e sempre gano a aposta e gano as cervezas para tomar despois das charlas. Digo, non, son exactamente iguales. Entón diría, non pode ser, non son iguales. A mellor maneira de mostralo é quitar a contorna, quitar exactamente o que está ao redor. Quitamos aquí, quitamos de aquí, aí que non quere ir porque quedou bloqueado. Quedamos, quitamos e quitamos, estamos como estábamos, é dicir, son exactamente iguales. O por que isto ocurre non ten demasiada importancia agora. O sistema visual, o noso sistema visual funciona así, somos capaces de ver as cousas dependendo do que temos ao redor desas cousas e cambia radicalmente. O realmente importante aquí é que era máis real. As aspas que veíamos ao principio ou estas aspas que estamos vendo aquí. A resposta ten que ser exactamente igual. Son as dúas exactamente igual de reais. E isto é porque o cerebro está creando milisegundo a milisegundo a realidade que percibimos. Digo milisegundo a milisegundo porque sabemos de fai tempo que as neuronas traballan nesa escala de tempo. Entonces, cada milisegundo ou cada décima de milisegundo a veces estáse creando unha realidade distinta que nós percibimos. Había un fisiólogo americano do século pasado, Vernon Mountcastle, que definiu a cousa bastante ben e dixo: a percepción é unha creación do cerebro, non unha réplica do mundo real. E isto é que realmente que os filósofos, os empiristas polo menos xa o sabían fai tempo, agora os neurocientíficos estamos contentísimos descubrindo que a cousa parece ser que é así. E con esta creación da realidade somos capaces de facer todo o que somos. Este é o punto de partida, cando menos. Somos capaces de facer o amor, somos capaces de facer a guerra, somos capaces de percibir a música, de disfrutar con ela, de creala, de medir o tempo e, por suposto, somos capaces de falar como unha das expresións máximas dos humanos. Entón, a pregunta que quero facer agora é, se me deixara isto, vamos a para aquí, cociñar está dentro desas partes de que a expansión do cerebro, porque é máis grande do que eran os nosos ancestros, permite. Podemos considerar que cociñar é unha destas sublimacións que aparece do espírito humano, dos humanos. Bueno, depende que no diga. Si facemos caso a un antropólogo da Universidade de Harvard, Richard Graham,
británico, pero que leva moitos anos alí, dirá que sí, que precisamente cociñar fíxonos humanos. Graham ten este libro que teñen aquí, Cogiendo el fuego, Catching Fire, en donde expresa unha teoría moi interesante e moi controvertida. En un momento da historia, un momento de evolución, apareceu algo que cambiou radicalmente o tamaño do noso cerebro e con ese cambio do noso cerebro as capacidades deste novo cerebro. Según Graham, isto foi a cociña. Apareceu o lume, apareceu o tratamento dos alimentos co lume e iso foi radicalmente importante para que o cerebro pudera crecer. A evolución, entonces, dos primates vai completamente ligada á evolución da alimentación. Isto é unha historia que empezou aproximadamente fai 2 millóns de anos ou 1,8 millóns de anos. Apareceu entre un paso na evolución entre dúas especies, o Homo habilis que teñen aí á esquerda e o Homo erectus que teñen á direita. O Homo habilis era pequeniño, tiña unha dieta radicalmente distinta a que temos agora, comía fundamentalmente raíces, tubérculos, froita, vegetais en xeral. Para facer isto necesitaba un intestino enormemente grande, como se fora un rumiante, porque os poderes calóricos desos alimentos eran moi pouco e tiña que estar comendo continuamente e ter, como digo, un intestino moi grande para aproveitar todo o posible. Isto non era nada bo para o Homo habilis porque estaba tremendamente exposto aos predadores, estaba intentando continuamente conseguir comida. O que apareceu despois, o Homo erectus, ainda que hai algúns antropólogos que din que coexistiron uns anos, eso non importa realmente, o que pasou co Homo erectus é que apareceu o lume. Mais que aparecer o lume, apareceu a domesticación do lume. Non sabemos como ocurriu, probablemente sería unha cousa moi casual, un accidente, o caso que por primeira vez probaron tratar os alimentos co lume, cociñalos e dixeron isto non solamente está moito máis rico, sino que moito máis nutritivo, podemos comer menos veces ao día, porque permitía tratar a carne, por exemplo, facela máis digerible. O que ocurriu inmediatamente é que o intestino acortouse, fíxose máis pequeno, necesitaba menos enerxía para traballar durante o día e, según este antropólogo, isto foi a enerxía sobrante que proporcionou o impulso necesario para que o cerebro fora cada vez máis grande. Bueno, é unha teoría controvertida, pero se un mira, non quero aburrilos demasiado con isto, pero se un mira o que pasa, o que pasou na evolución, estos son aquí en millóns de anos, este é o presente, estos son millóns de anos para atrás, 7 millóns, 6, 5. E aquí temos a capacidade cerebral, o tamaño da cabeza que, de alguna maneira, é proporcional ao tamaño do cerebro que está dentro. Como ven, se ven esta liña vermella que hai aquí, isto representa o crecemento en centímetros cúbicos. Como ven, esta aquí é moi plana primeiro, pero a partir de aquí, máis ou menos, aumenta de forma radical, cambia a pendente e faise moito máis empinada. Este punto é o cambio entre o Homo habilis e aquí o Homo erectus. Aquí empeza a crecer o cerebro moitísimo. Se isto é porque apareceu o lume e a utilización do lume, é a teoría de Graham, non o sabemos moi ben, pero algo que aquí pasou, eso é moi claro. Hasta chegar aquí arriba, o Homo sapiens, que ten xa un tamaño de 1475 como media, de centímetros cúbicos. Podrían decirme, home, pero aquí os neandertales todavía teñen un cerebro máis grande, unha capacidade craneal máis grande. Sí, pero tamén tiñan un corpo máis grande. Entón, a relación que hai que ver non é exactamente esta, sino esta, o que se chama o coeficiente de encefalización. Simplemente o que significa é que considerase o tamaño do cerebro respecto ao tamaño do corpo. Entón, cando vemos o coeficiente de encefalización, aquí están os cetáceos, que teñen un cerebro grande e un corpo moi grande, aquí está o orangután, o chimpancé, o gorila, pero claramente hai un que destaca que o Homo sapiens, o home actual, que fíxense hasta onde vai. Entón, claramente está claro, está demostrado que houbo unha expansión do cerebro clarísima en un momento determinado da historia e a partir de aí apareceron unhas novas capacidades que se expandiron máis e máis hasta chegar a onde estamos agora.
Ben, cando veíamos fai un momentiño un cerebro que era un cerebro recién sacado dun cadáver e tamén veíamos un cerebro que daba voltas que era visto a través das modernas técnicas de imaxe. Isto é moi útil porque vou referirme a elas, dado que grazas a estas técnicas de imaxe aprendemos un montón de cousas do que está pasando en cada momento según o que estemos facendo. E a cociña, a gastronomía, o disfrutar dela non é unha excepción. O que poden ver aí á esquerda é unha visión a través destas técnicas de imaxe en donde non fai falla abrir a cabeza. É importante isto para facer experimentos. A xente non lle gusta que llevan a cabeza para facer experimentos. E a direita teñen unha resonancia magnética destas que probablemente algunha fixeran indo ao hospital por motivo que fora. Estas permítenos ver con unha gran precisión como está o cerebro por dentro desde o punto de vista anatómico. Permítenos ver a estructura. Pero, se o combinamos con outra técnica que se chama resonancia magnética funcional, tamén podemos ver a función. Es decir, como está a traballar unha parte en concreta do cerebro en un momento dado, dependendo do que estemos a facer. Neste caso, ven que esta imaxe aquí amarela representa unha maior actividade na parte de atrás. Aquí está a corteza occipital, que ten que ver ca visión. O que pasaba con este suxeto experimental é que estaba vendo cousas, estímulos visuais en unha pantalla. Entón, isto non significa que o resto do cerebro este morto, está activado, está funcionando, pero hai unha parte que en este momento en concreto, porque está vendo estímulos visuais, está máis activa. Este é o principio da resonancia magnética funcional, moi útil, vámoslo ver, para saber o que está a pasar en un momento dado, dependendo do que estemos a facer. Gracias a estas técnicas, podemos facer cousas nos últimos anos realmente extraordinarias os neurocientíficos. Digo, que antes eran só o predominio, o campo de actuación dos artistas, dos poetas, dos filósofos, como, por exemplo, a percepción estética. Ou, por exemplo, a percepción gastronómica. Neste caso da percepción estética, con estas técnicas de imaxe podemos decir que é o que lle pasa ao noso cerebro cando emitimos un xuicio estético. Isto gústame máis que isto desde o punto de vista estético. E o que lle pasa ao cerebro é unha cousa así. Non é nada espectacular, pero sabemos que esta parte ponse a funcionar cando o criterio é de bonito ou esta de aquí, máis pequena, é cando estamos xudgando con algo como que non nos gusta tanto, é máis feo. Este tipo de experimentos fanse poñendo pares de pinturas a xuxetos experimentais, como estas que teñen aquí, unha pintura da esquerda, da direita, podemos fazer un exercicio. Por exemplo, a xente aquí da sala, a quen lle gusta máis a pintura que está á esquerda? Que levanta a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 8, poucos. A quen lle gusta máis a da direita? Por suposto, a inmensa maioría. Bueno, a percepción estética, como todo o que vamos a falar hoxe, é un criterio subxetivo, personal, intransferible, unha creación do cerebro, unha creación da realidade, que non necesariamente ten que coincidir con criterios sociais, e moito menos con criterios económicos que van por outro sitio completamente distinto. A xente que escolleu a pintura da esquerda, escolleu moi ben, porque escolleu un Jackson Pollock, pintor americano que xa morreu, pero se tuveran ese cuadro terían algo moi, pero moi valioso do punto de vista social e económico. Sin embargo, a maioría da xente aquí escolleu outra cousa, escolleu a outra pintura, que foi pintada por un orangután do Zoo de Londres. Os criterios subxetivos personais non teñen que ver necesariamente cos criterios sociais. Bueno, utilizando estas técnicas de imaxe, indo un pouquiño para atrás, estamos no ano 1997. Estamos no Hospital Universitario de Zúrich, en Suiza. Dos neurólogos, unha neuróloga moi xovenciña, Regar, con o xefe, que era Landis, recibiron un enfermo que chegou por urxencias que era un xornalista de temas políticos. Era unha persona que solamente traballaba desto, solamente vivía para o seu traballo e non sabía nada de gastronomía, non sabía nada de comer ben, non lle preocupaba nada, daba igual un solomillo a Wellington que unha hamburguesa mal feita, vivía así. Bueno, este hombre entrou cunha hemorraxia cerebral, que é isto que se ve aquí, todo isto blanco é sangue,
E o que lle pasou que despois desta hemorraxia cerebral, este xornalista de temas políticos convertiuse en un crítico gastronómico. Un crítico gastronómico moi reputado, ademais. Cambioulle a vida radicalmente, en todos os sentidos. Separouse da muller, deixou a familia, non lle interesaba nada, non lle interesaban os temas políticos, non lle interesaba o xornalismo, o único que lle interesaba era comer ben, cociñar ben e facer todo o que tiña que ver ca gastronomía o mellor posible. Repito, é un crítico gastronómico moi afamado. Que pasou aí? Que pasou cando había esta lesión ao cerebro? O señor recuperouse moi ben, excepto este cambio. O cerebro reorganizouse e algo cambiou. Isto quere decir que, de alguna maneira, as potencialidades de disfrutar da comida, de disfrutar, de saber facelo, están aí. Eu non quero dicir que vayan por aí dándose cabezazos cas paredes para que os chamen da guía Michelin, pero o que quero dicir é que as capacidades están aí. Como os podemos sacar? Probablemente con educación gastronómica e moita formación. A parte destas técnicas de imaxen, hai que ter outra cousa en consideración que está sendo e será moi útil para os neurocientíficos, é considerar que somos células excitables. As nosas neuronas do cerebro son células excitables. Que significa isto? Célula excitable é que as nosas neuronas non son eléctricas, non son neutras dende o punto de vista eléctrico. Son capaces de producir pequenas chispas de electricidade, como se foran pilas moi pequeniñas. Ten unha pila pode ser de 1,5 voltios, de 3 voltios, unha máis grande de 9 voltios. Cada nosa neurona é capaz de producir aproximadamente 70 milivoltios, milésimas de voltio, diramos, unha porquería de cantidad de corriente. Bueno, non sei se saben máis ou menos cantas neuronas temos no cerebro, algunha idea por aí? Un número? 1 millón, andaríamos vos con 1 millón solo, Eso é para mover un dedo, non. Temos moitísimo máis. Aquí podía decir, si sabían canto tiña a Amancio Ortega de fortuna fai 5 anos, entón andaríamos cerca. Ahora Amancio Ortega xa pasou. Temos aproximadamente uns 86.000 millóns de neuronas. Si poñemos todas xuntas, forman unha rede, ou moitas redes xuntas, que serían unha cousa así. Entonces, aí veríamos que un cerebro en un momento dado, se cortáramos o tempo e vamos a medilo aquí, é capaz de producir aproximadamente uns 10 vatios de potencia. Con 10 vatios de potencia é suficiente para prender unha lámpada. E se puidéramos poñer a toda a xente que este aquí unidos, como se foran circuitos eléctricos, unidos uns a outros, serían capaces de dar electricidade para manter este salón funcionando. A ciencia ficción é interesante. Matrix, se recordan a película, tiña bastante de razón. Se puidéramos poñer a xente xunta, somos uns bons xeneradores de electricidade. Bueno, o caso é que as neuronas teñen electricidade, producen electricidade, e esa electricidade podémola medir, porque está relacionada co que estamos a facer tamén. E isto é moi interesante, porque non só podemos medir esta electricidade, sino que podemos cambiala, podemos influenciala. Imaginemos que temos unha red neuronal que sería unha cousa así. Esas son as neuronas, esas son as chispas de electricidade que fabrican, están comunicando unha parte con outra parte do cerebro, con outra máis, formando pequenas redes neuronales que cada vez son máis grandes, facendo unha red neuronal enorme. Pois en calquera destas partes nos podemos influenciar o que está pasando aí, non só medilo, sino cambialo. E vamos a ver por que isto pode ser realmente moi interesante cando falamos de comer. Hai unha técnica que se chama optoxenética, que empezou a ser utilizada primeramente en pequenos animais, en roedores. Ahora xa se pode utilizar en primates non humanos e tamén pode ser utilizada en homes, en mulleres, en humanos. O que pasa é que de momento a parte ética non nos deixa, porque optoxenética significa que hai que producir unha modificación xenética nas neuronas que queremos estudiar. Esta modificación xenética prodúcese introducindo un virus que cambia o funcionamento das neuronas, a pesar de que noutras especies sabemos que é moi seguro,
hai problemas éticos para utilizarlo nos humanos. Pero esencialmente o que permite é cambiar a actividade desas redes neuronais e saber para que valen. Esa é a pregunta, para que valen? O que ocurre con esta técnica é que a modificar xenéticamente as neuronas de repente son sensibles á luz. Antes unha neurona podíamos dar cunha luz que lle daba igual. Agora son sensibles á luz. E podemos facer esa modificación en un sitio pequeniño, con unhas pouquiñas neuronas. E aos que están ao redor non lles importa nada, porque non son sensibles á luz. Bueno, facendo este tipo de experimentos, empezamos a entender cousas que antes non entendíamos. Este experimento que van a ver aquí, este é un rato, en donde verán que ten na cabeza este é unha fibra óptica por donde un láser emite unha luz. Cando facemos a modificación xenética, podemos facer que aparezcan unhas cousas na neurona, unhas proteínas especiales sensibles á luz, que poden ou facer que a neurona funcione máis, que se excite, ou que a neurona funcione menos, que se inhiba. E depende do cor da luz. Aquí o que van a ver é excitación. O cor da luz vai ser azul, máis ou menos azul, e o que van ver é que este rato que está aí vai empezar a comer todo, eso é comida. Pero non debería comer, porque antes de empezar o experimento, díxolle de comer todo o que quixo. Está completamente farto. Pero verán que non pode evitar, e cando se ilumina a luz, verán ali láser off ou láser on, dicindo que a luz está encendida, por se non se ve ben, non pode parar de comer. Por que pode ser interesante isto? Porque estamos vivindo no século XX e no século XXI unha epidemia extraordinaria que é unha epidemia de obesidade. Se podemos controlar aquela zona, aquel núcleo, aquela parte do cerebro responsable de que comamos sin ton ni son, o mellor temos algo ganado, porque podemos bloqueala, non excitala. Eso pode ser importante desto. E con estas técnicas aprendemos que hai algunhas partes do cerebro que cando funcionan mal fan que a xente non poda parar de comer. En este caso, o rato. Está explorando, encendeuse a luz, está empezando a comer. Aquí está a luz esta. Aquí vese blanca, pero é azul. Chegará un momento que apagarase. Apagou. E agora está explorando, está cheirando, pero non quere comer, porque está na situación habitual. Cando se volva a encender a luz, estará por aí agora, aí está comendo xa outra vez, non pode parar de comer. Bueno, esta é unha parte de un núcleo que temos na mitad e mitad da cabeza, que se chama o hipotálamo, un núcleo fundamental para a vida, porque regula a temperatura, regula a frecuencia cardíaca, regula a secreción de moitas hormonas e regula a ingesta alimentaria. Manipular isto e entendelo pode ser moi importante para atallar a obesidade. O mesmo ocorre neste outro caso, non con comer, sino con beber. Con beber pode pasar exactamente o mesmo. A xente a veces bebe máis do que debería, cousas que non debería. Se un pudera bloquear de alguna maneira esa actividade que impulsa a xente a facelo, teríamos algo probablemente gañado. O que van aquí ver é o rato que está absolutamente farto tamén de comida e tamén de bebida, non ten que fazer nada, pero cando se encende a luz acercarase a este tubiño para darlle ca lingua e coller agua. Aí está explorando, non fai nada, e de repente vais encender a luz. Aí va, correndo. É exactamente o mismo. Entonces, que aprendemos con estas cousas? Primeiro, que hai estructuras que regulan o que comemos, de máis ou de menos, e o que bebemos, e que son susceptibles de ser modificadas. E eu aproveito para meterme en outra parte e intentar responder unha pregunta. Por que sempre temos un oco pro postre? Por qué? Bueno, por aí van as cousas. Recordan esta película, non sei se lles gustaban os Monty Python ou non, pero esta película, O sentido da vida, é unha das películas máis gamberras que teñen e que trata de a historia da humanidade desde que nacemos hasta que morremos, distintos sketches. Entón, eu escollín un especial que este que aparece aquí.
en donde en un restaurante está un señor tremendamente obeso que acaba de comer todo o menú que hai no restaurante. E de repente aparece o metre, que é mala persona, moi ladino, e lle di: apetecelle unha oblea de menta? Xa saben, eses chocolates que teñen menta por dentro, que lle gustan moito aos británicos. O señor este dubida, pero ao cabo dun momento di: sí, quero comela. E come a oblea de menta, e o que pasa é realmente desagradable porque literalmente estoupa na mitad. Por que temos sempre un oco pro postre, aínda que coméramos tanto? A razón está no cerebro, claro. E esta razón fai moitos anos xa Edmund Ross na Universidade de Oxford. E isto que ven aquí en vermello son unha parte do cerebro que se chama a cortiza órbito-frontal. Órbito-frontal porque está xusto por encima das órbitas dos ollos, por dentro. Este Rawls vio que medindo a actividade das neuronas que traballan aí podía explicar un fenómeno interesante, que é precisamente isto, o da saciedade específica. Estamos saciados para un alimento, pero se nos cambian o alimento, inmediatamente temos sitio para seguir comendo. O experimento era relativamente sinxelo, aquí ten a actividade das neuronas, antes de empezar o experimento estaban por aquí arriba, ao máxima, e de repente a estos suxetos se lles dá xarope de glicosa en cantidades cada vez maiores. Vexan que cada vez que están tomando xarope de glicosa cada vez máis, as neuronas van de arriba para baixo hasta que calan, deixan de ter actividade. En ese momento as persoas din: non quero máis xarope de glicosa, toma o ti. Sin embargo, si en ese momento o experimentador, que é o que fixo, cambia e lle dá, en lugar de xarope de glicosa, outra cousa, que xugo, de grosella, que estaría aquí, as neuronas volven outra vez a funcionar e mantéñense aí elevadas, despois acaban caendo tamén. Entonces, que é o que está a pasar aquí? Pois o que acabo de decir, temos un mecanismo controlado por esta zona da corteza que é a de saciedade específica. Comemos algo, estamos saciados, pero se cambiamos radicalmente a comida que estamos a comer, probablemente teñamos ganas de seguir comendo. Isto que pasa co postre, porque o postre normalmente é moi distinto ao resto da comida. Entonces, este mecanismo fai posible que sigamos, ainda que estemos completamente fartos. Esta zona da corteza orbitofrontal tamén explica outras cousas interesantes, moi interesantes, como por exemplo isto, o éxito dos sabores chineses. Quero dicir con isto o éxito dos sabores chineses, dos restaurantes chineses, normalmente destos restaurantes que son de medio pelo, que non son moi bons, pero que proliferan porque son baratos e a xente vai e come moito. E gusta moito a comida dos restaurantes chineses. A razón cual é? Pois a razón, fundamentalmente, facendo breve a historia, é o glutamato monosódico, a salsa de soia. Todo leva salsa de soia, todo sabe prácticamente igual, pero curiosamente é unha especie de avecrén chinés. O que fai é que temos moitas ganas de comer aquilo. A demostración é esta, e a culpa ten a corteza esta orbitofrontal, outra vez. É un experimento sencillo. O que se lle dá aos suxetos é, primeiro, un cheiro de vexetais cocidos. Por un tubiño aquí na nariz, un paf así, isto que? Cheiro a vexetais cocidos. E mídese a actividade da corteza esta. Bueno, pois a resposta que dan é esta. Mala, pequena, non lle gusta a xente os vexetais cocidos como primeira experiencia. Ahora, de repente, o que se lle di, bueno, vamos a darlle outra cousa por un tubiño que é unha gotiña de salsa de soia, glutamato monosódico. E medimos a actividade, e a actividade aumenta, non moito, pero aumenta un pouquiño máis, aí en amarelo. Pero o curioso da historia era cando combinamos as dúas. A combinación é supralineal, é unha cousa moitísimo máis grande. É botarlle a unha verdura cocida un pouquiño de salsa de soia. E o que pasa é isto. A actividade aí en vermello é moitísimo máis alta. E se en ese momento lle preguntamos aos suxetos experimentais cal destas lles gusta máis, din claramente a última e con moitísima diferencia.
Este é o éxito dos sabores chineses, que o que quere decir é que a corteza orbitofrontal é capaz de comparar distintas cousas e facer unha sumatoria estrana para decirnos isto gusta, isto non gusta. Tamén ten outra utilización interesante. Esta frase que teñen aí é de Cicerón, Marco Cicerón, e quere decir, máis ou menos, o extraordinario poder que ten a palabra. Estou seguro que vostedes experimentaron algunha vez ou moitas veces isto que lle vou contar. Cando van a un restaurante, canto máis caro, engalanado sexa, pois todavía peor, collen a carta, empezan a ler o que hai na carta e non entenden nada, é unha cousa complicadísima, literatura pura, unha descripción pormenorizadísima de algo que van a comer. E cando ven o metre e di, voulle explicar o que temos de hoxe de especial, e di, temos unha suprema de ave sobre cama de tubérculos a ove de Xaén. E dice, coño, o que está a decir é que temos unha pechuga de polo fretida con patatas fretidas en aceite de oliva. Pero o poder da palabra é extraordinaria. Vendido dunha maneira estamos predispostos a comer máis, vendido de outra maneira estamos predispostos a comer menos. Por qué? Pola actividade desta parte de aquí. Este experimento é increíble. É moi parecido ao que dixen antes, pero agora o que lle van a dar ás persoas é probar unha gotiña de caldo de verduras hervido con un pouquiño de salsa de soya. Pero poñen un monitor diante, cando lle dan a probar isto, en ese monitor aparece unha descripción, o poder da palabra. A primeira descripción é esta: sabor a vexetais cocidos. A resposta cerebral desta zona é así. Inmediatamente, cando volvemos a facer o mismo, co mismo produto, pero cambiamos as palabras do monitor, e en lugar de vexetais cocidos, poñemos sabor rico e delicioso, a actividade é literalmente esa que ven aí. O poder da palabra. Hai que ir moi prevenidos aos restaurantes e saber o que nos van a facer, porque o poder da palabra é infinito. Igual que o poder da palabra é o poder da visión. A frase esa de que comemos cos ollos é completamente certa, porque aínda que haya un asado ou que sexa alá, moi lonxe de nós, podemos velo e inmediatamente estamos preparados, prevenidos, predispostos para o que vai vir. E xa sabemos se nos vai gustar ou non. Esta historia de, non sei se aquí, eu conocina en Ourense, non sei se por aquí hai unha parecida, creo que sí. É a historia dun señor que se chamaba Parada, que viviu despois da guerra. En realidad non é a historia de Parada, é a historia do burro de Parada. Este señor tiña un burro, era moi pobre, moi ingenioso, pero moi pobre, non tiña para comer el, nin darlle de comer o burro, non tiña erva, non tiña palla, non tiña nada, entón estaba desesperado, e ocurríselle unha cousa fantástica. Decidiu poñerlle ao burro unhas gafas de color verde. A idea era clarísima. Con as gafas de color verde, se lle dou un pouquiño de viruta de madeira, dirá ou pensará o burro que estou ofrecéndolle erva e comerá. Bueno, o resultado xa pode imaginar como foi. O burro deixou de comer, o burro acabou morrendo e Parada acabou dicindo, mira, ahora que se acostumbrou a comer pouco, morreu. O que quero dicir é que o poder da visión é extraordinario e sabemos de moito tempo que ver é saborear. Non sei se son moi carnívoros aquí ou non, se non son carnívoros, perdóneme, pero un exemplo moi típico. Eso que hai aí é un entrecot. Está preparado como, non poden cheiralo, pero está preparado como os entrecots que lle gusta a xente que come moita carne, así medio crudo e tal. A idea desto, para os que lle gusta, está dicindo que bo está isto, sin probalo, sin cheiralo, sin nada. Sin embargo, se ora colléramos e pintáramos ese entrecosto con un pigmento que lucira así, que parecera como se o entrecosto estuvera medio podrido ou con moho, inmediatamente a reacción sería escapar del. A persona, por moi carnívoro que sea, diría, non, isto non pode ser, porque hai unha prevención, probablemente isto este mal. Bueno, isto é unha exageración, porque non fai facelo así.
Simplemente, si o poñemos en blanco e negro, as persoas que queren comer carne dirían que en blanco e negro non pode ser. Hai unha historia moi bonita, moi interesante, de un neurólogo que xa morreu, que é Oliver Sacks, sobre un pintor americano que era o pintor cego aos cores. Este era un home moi exitoso, pero tuvo un accidente, unha intoxicación en realidad con un gas, e morreuselle parte das neuronas dunha parte do cerebro que é responsable de que podamos percibir os cores. Este pintor, de repente, non podía ver en cores, veía en blanco e negro. Podía ver perfectamente en profundidade, podía ver os contornos das cousas, o movimento, todo, pero non as cores. Pois, curiosamente, a queixa máis importante que tiña era ter que comer os alimentos en branco e negro. Que decía que non había unha cousa tan terrible como esa. Comer un plátano, non referíase a un plátano que tiña que ser amarelo, velo en blanco e negro, é unha cousa moi desagradable. E este é o poder da visión. Hai moitos experimentos, por exemplo este. Este é unha mousse de amorodo. A esquerda está sobre un prato negro, a dereita está sobre un prato blanco. A maioría dos suxetos que se lles pon isto e se lles pregunta cual cree que vai ser máis sabroso e máis dolce, cual creen que é? A esquerda ou a dereita? Pois non. É exactamente o da dereita. A razón non é fácil de explicar, pero é intuitiva. Non estamos acostumbrados, nunca estamos acostumbrados en tomar comida sobre unha superficie negra. Non existe na naturaleza. Cando comemos hai luz, a nadie se lle ocurriu hasta que chegaron os cociñeiros novos poñer platos así oscuros, ou as pizarras incluso. Normalmente eran superficies naturais, color térreo, color claro. E por eso, probablemente por eso, un pensa que será máis dulce e máis agradable comelo o da direita. Hai un experimento tamén moi curioso, se se lle quere fastidiar o día a xente que dice que sabe moito de viños, pero que non sabe, que coller un viño blanco e botarlle un pigmento que non ten sabor ningún, pero con ese pigmento parece un viño tinto e darlle a probar. Se a xente cree que sabe de viño, a descripción que faga dese viño será como se fora perfectamente a descripción dun viño tinto, sempre. Ben, isto é a importancia da visión. Ahora, o que lles quero é ofrecer un lugar para xantar. Teñen que decirme destas dúas posibilidades cuál les gustaría máis para xantar. Este de aquí, da esquerda, ou este de aquí, a direita. Non vou preguntar porque probablemente a maioría da xente dirá o da direita. Espera que sí. Pode dicir, home, hai máis xente aí, probablemente se come millor. Pero hai unha resposta que está por encima de este se come millor. É que é como se fóramos capaces de meternos na cabeza da xente que está comendo nun sitio noutro e entender o que está a pasar. O señor que está á esquerda, o señor que está solitario, está comendo solo, mellor é completamente feliz, pero non o interpretamos como unha cousa moi agradable, porque a maioría das veces sabemos o que significa para nós estar solo cando queremos estar solo. Sin embargo, na direita, a xente está disfrutando moitísimo, están falando, están facendo outra cousa. E a capacidade de entender a mente dos demais é unha cousa así. Saber o que están pensando non é ciencia ficción, ni nada estrano, ni nada esotérico, porque temos o material necesario para isto de serie. É unha cousa que se chaman as neuronas espello. Chámanse neuronas espello porque están en varias partes pola cabeza adiante e son responsables de poñerse a funcionar cando facemos algo, un movimento, un acto máis complicado que simplemente mover a mano, por exemplo, comer, pero tamén se poñen a funcionar cando vemos a outra persona facelo. Pero funcionan exactamente igual, de maneira que cando vemos a outra persona facelo, entendemos perfectamente o que quere decir o que está a facer. Eso ocurre nas persoas que están a comer. Sabemos, ademais, que cando unha persona come solo, normalmente come máis rápido,
come menos e intenta acabar antes o que está a facer. Cando unha persona come en compañía, tende a comer máis, libéranse unhas sustancias por aí polo corpo que producen certa felicidade, por decirlo rápido, e está millor. Son situacións completamente distintas que podemos entender porque estamos dentro da cabeza dos demais de alguna maneira. E isto é gran parte responsable do que chamamos o aprendizaxe por imitación, que é tan importante para os nenos. Si ven un neno de 4 ou 5 anos no parque, vendo os maiores tirándose polo tobogán, está claramente aprendendo, absorbendo o que pase. Este é o aprendizaxe por imitación destas neuronas. E o interesante desta historia é que este aprendizaxe é tan importante que é interespecie. De maneira que, si ven en este experimento, hai un investigador que lle está sacando a lingua a un moniño, e o moniño responde sacándolle a lingua ao experimentador, o moniño da direita. Vale? Aprendizaxe por imitación. Somos capaces de estar, de alguna maneira, na mente dos demais, e isto é moi importante para paladear, entender como están disfrutando ca comida. Estou xa a punto de rematar, falta moi pouquiño, pero simplemente quería suliñar algo importante que levamos dicindo todo o rato, máis ou menos. Estamos acostumbrados a ver o cerebro, o noso cerebro como noso, individual, de maneira que cerebro é igual a identidade individual. Isto é unha maneira un pouco orgullosa de ver as cousas, porque deberíamos pensar que, si, o cerebro é noso, está aí para o que está. A conciencia é nosa, distinta dos demais. Pero, claro, estamos convivindo con moitísimos microorganismos, tanto na pel como no interior, por exemplo, no intestino, o que se chama microbiota, son billós de bacterias, de levaduras, de virus, de hongos, que conviven con nós continuamente. Eu non quero dicir que unha bacteria teña un cerebro que temos nós, claramente non, pero que tenga capacidade como organismo vivo que é, de alguna maneira interaccionar con nós, seguro que sí. Saben perfectamente que agora estás a falar de outro cerebro máis que o cerebro intestinal. É unha maneira un tanto tola de decirlo, pero o que quere decir é que todos esos microorganismos que viven aquí dentro, nas tripas, de alguna maneira van influenciar en moitísimo no que somos capaces de facer, na nosa conducta e incluso en nosas peculiaridades á hora de comer. De maneira que, dependendo das poblacións bacterianas que teñamos nun momento dado, podemos decidir que esta é unha comida sana que nos interesa ahora mismo e teñamos unha pulsión moi clara hacia ela, ou, polo contrario, se as poblacións bacterianas son distintas, tiraríamos para este lado. Entonces, non estou a falar dun determinismo feroz e terrible, non quero decir que xa estamos justificados, podemos comer o que sexa, hincharnos a leitao porque son as bacterias. Bueno, as bacterias teñen que ver, pero as bacterias están aí porque antes comemos unhas cousas para que creceran unhas poblacións bacterianas e outras non. Isto influye moito na nosa conducta. Va a aparecer un vídeo que aparece na televisión fai anos dos primeiros experimentos que fixeron uns suecos con ratas, con roedores, quitándolle a microbiota intestinal e vendo como a conducta dos animais cambiaba radicalmente. Uno de los primeros experimentos que relacionó la flora intestinal con el comportamiento fue el de unos investigadores suecos. Cuando un ratón con una flora bacteriana sana entra en una habitación, se mueve por las esquinas para evitar posibles depredadores. Los investigadores comprobaron que si retiraban la flora bacteriana de los ratones, estos modificaban su comportamiento, perdían el miedo y se movían por el centro de la habitación. Y lo más alucinante, cuando repoblaban la microbiota del ratón, volvía a moverse por las esquinas. Non solamente se pode cambiar o comportamento dos ratos, das ratas, sino o noso tamén. De feito, cada vez hai máis evidencias, algunhas que dan un poquinho de medo, como se pode relacionar
as poblacións bacterianas que temos no intestino con algunhas enfermedades, por exemplo, neurodegenerativas como o Parkinson ou Alzheimer. E non só enfermedades cerebrales, sino, por exemplo, unha que é moi común a partir de certa edad, que é a artritis reumatoide. Hai un desbalance entre distintas poblacións neuronais e a xente que ten unha máis que outra, non vamos a decir o nome igual, ten moitísimas máis probabilidade de sufrir artritis reumatoide que as persoas que teñen balanceadas estas poblacións bacterianas. Ben, espero que estamos chegando ao final, xa dixen que a xente polo menos teña certas inquietudes ou algunhas preguntas, pero quero acabar con algo que ten que ver con isto. Sexa cal fora a pregunta, a resposta é sempre a mesma, chocolate. Outra creación do cerebro. Por que gusta tanto o chocolate? Se ora pregunto aquí, sempre haberá 3 ou 4 rarillos que a mí non me gusta o chocolate. Bueno, a maioría da xente gusta o chocolate e ten unha explicación que por eso vou utilizalo como exemplo. É que estamos acostumados a falar dos alimentos como nutrientes. Perfecto. Pero a menudo olvidamos que nos alimentos hai máis que nutrientes. Hai moitísimas cousas máis que nutrientes, como é o caso do chocolate, que fai que teñamos unha certa compulsión para comer chocolate. E a razón é moi simple. Hai droga na miña comida. Hai alimentos que nos seus constituintes teñen determinados compostos que funcionan como droga no sentido literal do sistema nervioso. É dicir, isto representa unha unión de dúas neuronas que están aí xuntiñas, aí están os neurotransmisores. Hai compostos, por exemplo, no chocolate, que actúan sobre estas conexións e cambian estas neurotransmisión e como fala unha neurona co outra. Esta é a razón porque o chocolate normalmente e outras moitas comidas, collo este o exemplo porque é máis fácil, influyen e son tan demandantes de repetir e seguir comendo. Hai 3 razones por o caso do chocolate. A primeira é que o chocolate ten un composto que produce a liberación de o que se chaman opioides endóxenos. Os opioides endóxenos, como o nome dice, son sustancias que fabricamos nós, pero que químicamente son moi parecidas aos opioides de fora, a opio, e producen un efecto similar de placer, de satisfacción, de relajación. De feito, os opioides endóxenos liberanse en situaciones límites. Por exemplo, cando, ahora que está de moda a guerra, Dios mío, ahora que estamos con guerras por todos os lados, recordo unha das primeiras descripcións que se fixeron na Primeira Guerra Mundial, en situacións de guerra onde unha persona que lle estallaba unha bomba e perdía unha perna, un brazo, e no momento deso era capaz de mantener a cordura e falar sin ter ningún dor. Por qué? Porque existía unha liberación masiva para bloquear o dolor destos opioides endóxenos. O caso do chocolate fai o mesmo, pero en cantidades moi pequenas. Produce liberación, o que nos dá un certo placer para comer, exactamente como se estos 2 ratonciños lles puñéramos un pouquiño de opio, que é o que fixeron no experimento, pero están así de felices, isto é real. A segunda causa, porque o chocolate funciona moi ben, é que tamén ten un composto que é moi parecido ao composto activo da marihuana, o tetrahidrocannabinol, pero un composto que tamén fabricamos nós. Todo é moi curioso que unha planta que é o do chocolate teña algo tan parecido que temos nós. O asunto é que produce un efecto similar ao da marihuana, un relax, e tamén ten un efecto parecido sobre as ganas de comer. É moi habitual que a xente que fuma marihuana teña moito apetito. O chocolate en cantidades pequenas non só é moi rico, sino que facilita a capacidade para seguir comendo outras sustancias. E finalmente, a terceira cousa é que aumenta a liberación de un neurotransmisor que seguro que coñecen, que é a dopamina. A dopamina é un destes neurotransmisores do placer que teñen que ver cos circuitos do placer e da recompensa. Isto o que pasa é que temos unhas partes do cerebro que están diseñadas para gratificarnos cando facemos algo que está ben ou que nos gusta.
tanto salir pola mañá con algunha peza de roupa que decimos que estamos moi guapos, repetiremos porque estamos ben, ou cando comemos, ou este é o éxito, por exemplo, que creo que falaron onte desto, do sexo. Si practicar sexo non fora gratificante e agradable, estaríamos desaparecidos como especie. O que pasou é que están diseñadas unhas partes do cerebro para que isto non sexe así. E cando teñamos algo que nos agrade, repitamos. Eso pasa co sexo, ou eso pasa ca comida tamén, e pasa co chocolate. Tenemos a repetir. Bueno, acabo aquí. Espero que este punto, polo menos, estén de acordo comigo, que a percepción gastronómica, tal e como é a idea que eu tiña contar aquí, é exactamente a cociña do cerebro. E que esta percepción gastronómica, esta creación cerebral, estoupou literalmente en algún momento da historia, en un momento de evolución, e creceu hasta onde estamos nós ahora mismo. Fai un momento falaban de Cunqueiro e non podo resistirme a acabar precisamente con unha frase de Cunqueiro que explica todo isto que acabo de contar eu, moitísimo mellor que a min, en unha pequena frase, que é esta. A cociña é unha das máis profundas invencións do espírito humano e disfrutar desta invención non é cousa que deba tomarse a lixeira. Isto é todo. Moitas gracias. Moitas grazas. Abrimos agora o turno de preguntas, se teñen algunha compañeira ou compañeiro por aí con micro. Sí, Boas noites. Hai algún... Cal é o... A ver, cando tomamos un alimento e o cerebro o degusta, cal é a propiedade dese alimento que primeiro percibe o cerebro e que lle fai querer repetir. Utilizan, sei que esta tesis, ou, bueno, sei que o cerebro funciona así, utilizan isto as empresas de alimentación de preelaborados? Gracias. Sí. A ver, a resposta curta é que sí, utilizan as empresas de alimentación, saben moi ben por onde tirar, saben moi ben cada vez máis como funcionan, como son os mecanismos cerebrais e por onde poder atacalos para vender os alimentos, pero a cousa empeza moito antes. O que pasa é que eu empecé a falar do que pasa xa aquí, pero salteime todo o primeiro proceso que as papilas gustativas, as que están na lingua, as que están no paladar, e salteime completamente por enriba todos os receptores que temos no nariz. Tanto o olfato como o gusto por sí mismo, é dicir, na lingua e no nariz, son os precursores do que vai pasar despois. O que pasa é que eu falei directamente xa do cerebro porque se non hai cerebro, se non hai algunhas destas áreas que fixen referencia, todo o que ven do nariz ou o que ven da lingua non valdería para nada. Aí onde se interpreta, onde se fan reais, onde se fan conscientes. Entonces, a información inicial ten que vir de aquí. Non sei se recordan, bueno, se recordan seguro, un dos cociñeiros máis famosos que tuvemos nunca, que foi Ferrá Adrià. Ferrá Adrià, que foi un avanzado tremendo, non sei como, pudo saber cousas que non podería saber, porque en esa época apenas se conocía, tuvo que ser intuición, fixo algo interesantísimo que foi as espumas e o fume. El, que parecía unha broma, un dos platos que daba no restaurante no Bulli era en un momento determinado, levantaba unha tapa e o que había ali era fume. O que había que cheirar aquel fume, eran fumes distintos, e según o que decía Adrià, aquelo era empezar a alimentarse xa. Bueno, pois a realidade é así, parece unha broma, pero non o é. Hai unos circuitos que, cando empezamos a cheirar un alimento, inmediatamente póñese a funcionar e producen un pequeno momento de saciedade. Desafortunadamente dura pouco, porque senón estaríamos fartos todo o día. Pero é o comenzo. Entonces, como sabía isto Adrià? Non o sei. Pero as cousas son así. Entonces,
resumindo, as casas comerciais saben os aditivos cuáles son, saben os aditivos como se combinan, coñecen moi ben cuáles son os mecanismos moleculares dos sabores e como interacción entre sí. Bueno, aproveitan todos estes coñecementos para facer cada vez cousas máis palatables e que podamos comer con máis facilidade, moitas veces con unha cantidad de grasas tremendas, porque a palatabilidade ten que ver moito tamén ca a untuosidade e a grasa. Non sei se era máis ou menos a pregunta, pero sí. Hai unha... arriba. Mire, gustaríame que falara un pouco sobre a propensión que ten a xente ás dependencias, caer no alcoholismo, non caer, etc. A ver, non se lle pode botar a culpa a todo ao determinismo cerebral. O cerebro ten, digamos, parte de culpa porque os mecanismos de funcionamento son así. Hai zonas que responden claramente a determinadas sustancias, o alcohol é unha delas, e produce unhos cambios que moitas veces consideramos que son satisfactorios e gustan, entón repetimos por este circuito que estaba a decir. Non hai unha diferencia en realidad entre apreciar algo agradable, como pode ser tomar algo que nos gusta, un alimento agradable, ou pasarnos por outro lado a unha adicción á cocaína, a heroína ou ao alcohol. Os mecanismos son os mismos. O que pasa é que en un momento determinado hai unha parte de aquí de adiante, da corteza que se chama prefrontal, que está actuando e controlando o que pasa máis abaixo, en estes circuitos de placer. Pero por razones que teñen que ver ca xenética, teñen que ver ca cultura, teñen que ver ca relacións sociais, que eso son parte de nós, aunque non sean xenética. Esta parte da corteza non é capaz de controlar en unhas persoas no que controlan outras. Entonces, pode máis o que tira de abaixo destes circuitos de recompensa que o que pode controlar a corteza esta, que é como se fora o pepito grillo do cerebro, o que dice, non, isto non o podes facer. Por qué? Porque isto é malo, porque socialmente non é aceptable. A veces funciona mal e a veces temos un fracaso. Nós, unha das cousas que facemos, por exemplo, no centro de estimulación da universidade, é tratar pacientes con adicións de moitas cousas, e a maneira que temos de facelo é precisamente potenciar, estimular esta parte da corteza que supuestamente non está funcionando ben para que funcione mellor e poda controlar este problema das adicións. Pero, repito, voltarlle a culpa ao cerebro determinísticamente de que a adición está aí é erróneo, porque hai outras partes que non son do cerebro ni son xenéticas, son ambientales, son cultura, son sociedade. E desas temos a culpa nós, como nos educaron, como somos e o que facemos. Vale? Bueno, gracias por tu conferencia, me gustó mucho. Y ahora voy a aprovechar que sabes tanto sobre el cerebro para pedirte una opinión. Vamos a ver, en una familia normal, con una salud normal, con una alimentación normal, puede darse el caso de que los cerebros hereden del cerebro anterior familiar y del anterior familiar y del anterior familiar unas características determinadas que le lleven en un momento determinado a dejar la vida. Quiero saber eso. Y lo quiero saber, si no te importa ya que te lo diga, porque, bueno, pues en mi familia cantidad de hijos se han ido con el mismo problema cerebral y el mismo problema cerebral y el mismo problema cerebral. Gracias. Es un tema realmente serio. La respuesta corta es sí. Los rasgos, muchos rasgos, a nadie le extraña que uno pueda heredar los rasgos faciales o el color de ojos de sus padres, ¿no? Es genética.
Bueno, la genética tiene muchas versiones y muchas vertientes y también por genética se pueden heredar otro tipo de rasgos, como por ejemplo de enfermedades mentales, enfermedades neurológicas. En muchos casos no se puede decir que sea completamente hereditario, es decir, que si una persona lo tenga, la madre, el hijo o la hija lo vaya a tener, pero sí que hay una causa relacional, es decir, porcentajes. No se puede decir que lo vaya a tener seguro, pero que la probabilidad de tenerlo es muy superior a la que hay si esta persona no tuviera un familiar, una madre, un padre, un abuelo, abuelos también con esas características. Entonces, la genética claramente influye. Pero aparte de eso, hay otro componente muy importante que cada vez sabemos más de él y es relativamente reciente, que se llama la epigenética. La diferencia es muy grande. Cuando hablamos de genética, son cambios que ocurren en el ADN, en los cromosomas. Y esos son lo que se transmite hereditariamente. En la epigenética, lo que ocurre es que los cromosomas, el ADN que tenemos, no está cambiado, está igual que estaba. Pero hay pequeñas moléculas que se ponen pegadas literalmente a ese ADN, que no lo cambian, pero por el hecho de estar montadas encima en determinados sitios, hacen que funcione distinto. Y esto es extraordinario, porque cada vez sabemos más de esto y se ve, por ejemplo, que en la herencia del trauma, los traumas, el estrés postraumático, una madre que ha sido violada cuando estaba embarazada, por ejemplo, eso obviamente es un trauma, pues ese fenómeno, no sabemos muy bien por qué, es lo que añade estos pequeños grupos a los ADN y los cambian. Y entonces esta madre que fue violada cuando estaba embarazada de 2 meses va a tener un hijo o una hija que va a heredar su trauma. Repito, no hay una seguridad absoluta de que lo vaya a heredar, pero la probabilidad de que tenga un trauma cuando crezca va a ser mucho mayor que si su madre no hubiera sido violada. Lo mismo ocurre con el suicidio y lo mismo ocurre con otras patologías. Entonces, sí, hay una clara relación tanto por genética como por epigenética. Afortunadamente, no todo es genética y epigenética, claro. Por eso está el colchón, lo que se llama el buffer social, por eso está el buffer familiar, por eso está la familia, por eso está todo el soporte externo que tenemos. Esto lo conocemos muy bien en el duelo, por ejemplo, que de alguna manera son lo que van a frenar, si se puede, el empuje de la genética y la epigenética. Pero la pregunta era muy clara y la respuesta mía también. Sí, hay una clara influencia en que podamos trasladar a una descendencia patologías psiquiátricas y patologías neurológicas. ¿Sí? No sé si le contesté o... No. Bueno, dígame en lo que es menos y abundamos un poco más. O hablamos después, cuando acabemos, si le parece bien. Hablamos después. Vale. Moitas gracias por a súa disertación. Quería preguntarle unha pregunta simple. Por que os nenos, en xeral, o 100% deles, reseitan e repudian determinados alimentos, como pueden ser las verduras, etcétera, y luego son mejor asumidos por los adultos? Pues eso ten que ver con cómo se van diferenciando as papilas gustativas. As papilas que están na lingua e no paladar blando, na parte de atrás, incluso na primeira parte da farinxe, son os repliegues da mucosa en donde hai receptores. Hai varios tipos de papilas gustativas. Estas papilas gustativas colaboran para que podamos sensar ou notar o dulce, o salado, o ácido, o amargo, o umami, estas cousas, os sabores que hai. Non son iguales desde que nacemos hasta que vamos crecendo hasta que somos adultos. Entonces hai un momento determinado no crecemento que non existe unha cantidad moi grande de un tipo de papilas gustativas que son fundamentales para percibir o amargo.
Esta é unha das razóns fundamentales para entender que os nenos non lle gustan as crucíferas, o brócoli, as verduras en xeral, e sobre todo as que teñen un pequeno componente amargo. Esta é unha das razóns, probablemente a máis importante. Hai outra razón, que é unha razón cultural, que en determinadas culturas hai uns alimentos, en outras están cambiado, e outra é educacional. Depende da cultura dos pais, depende de como os pais poden entender a cousa e poden introducilo, pero, repito, uns pais poden ter unha gran cultura gastronómica, unha mano esquerda perfecta para ir meténdolle cousas, que se o neno está en esa fase que ten unha cantidad excesiva deste tipo de papilas, difícilmente vai querer comer a verdura. Isto é así. Entón hai que ter un poquinho de paciencia, porque van cambiando co tempo. Sí, fuésemos santo ceo, sinto. Bueno, se voltará, home, se voltará. Hola, buenas tardes. Muchas gracias de nuevo. Yo quería preguntar si lo mismo que sucede con el chocolate, el alcohol también modifica o influye en las transmisiones neuronales, por un lado, y luego, bueno, una frase que leí un día de estos a raíz de esta semana de filosofía, que seguramente habrá oído muchas veces, pero que me hizo mucha gracia. El 30% de lo que comemos nos mantiene vivos y el otro 70% mantiene vivos a los médicos. Menos mal que non hai endocrinos por aquí, mas supoño. Eu non son endocrino. Está ben, esa frase non a conocía, está moi ben. Cual era a pregunta exactamente? O alcohol, sí, chocolate o alcohol. Sí. Todos estos sustancias que teñen unha acción psicoactiva, de alguna maneira, son capaces de influenciar nos neurotransmisores, en como se liberan, en como os neurotransmisores se unen aos receptores. O sea que en unha neurona tiene que haber un receptor para que se unan y produzca su efecto. El alcohol tiene un blanco muy claro. Hay un receptor que se llama el receptor de GABA, es un receptor inhibitorio. Para entenderlo fácil, cuando uno se toma una pastilla para dormir, una benzodiazepina, un Valium o cualquiera de estos, esta pastilla va a actuar sobre los mismos receptores que actúa el alcohol. Entonces, quizá la pregunta debería ser, ¿cómo es posible que llegáramos a acostumbrarnos que una sustancia que lo que hace es atontarnos y dormirnos, como hace el alcohol, de repente pasa a ser una sustancia tan importante para nosotros y nos gusta? Una cosa curiosa. Por otra parte, los alcoholes tienen sabores distintos, hay gente que se acostumbra a los sabores, el sabor es una marca más para decir esto me gusta o no, pero el efecto fundamental es sobre la neurotransmisión, sobre este tipo de receptores. El por qué mucha gente se aficiona al alcohol al principio es precisamente para controlar la ansiedad y controlar el nerviosismo en las relaciones sociales. Esto está muy claro. El alcohol es un ansiolítico tremendo, pero es un ansiolítico fatal al mismo tiempo porque tiene un efecto rebote muy rápido. Y entonces el efecto ansiolítico que produce, al cabo de un momento, se transforma en un efecto de angustia, de rebote, de mayor ansiedad, pero inicialmente se toma así, las relaciones sociales es lo que imponen y probablemente las mayores adicciones que se hacen al alcohol comienzan de esta manera, seguro. Luego ya se ponen a funcionar los mecanismos estos de recompensa, porque una vez que pasamos de la primera fase en que deja de... Eso es lo que pasa, la gente dice con la cerveza, que mal sabe la cerveza, ¿cómo es posible que se coma? Pero luego ya te gusta la cerveza y ya entran en funcionamiento los circuitos de placer y recompensa, y entonces como te gusta, tiendes a activar esos circuitos, se libera dopamina, neurotransmisor que nos pone muy contentos, y tiendes a repetirlo para seguir estando muy contentos. Una pescadilla que se muerde la cola. Sí, desculpade polo despiste de antes. Ten cura ou a pérdida do olfato de gusto debido ao COVID-19? Pois non o sei, a verdad. Sei que hai xente que tuvo pérdida do olfato e recuperouse,
con maior ou menor tempo recuperouse, pero tamén sei que hai xente que tuvo pérdida do olfato e non o recuperou nunca. Entonces, esta é unha das cousas que estamos vendo ahora co COVID, que inicialmente facía esta cousa e esta outra, e de repente apareceron efectos secundarios a largo plazo que non se coñecían. Ahora sí, un deles é a pérdida do olfato, pero hai outras cousas, como se chama a néboa cerebral, que esa sensación de estar como empanado, que non se pode concentrar, que son cousas que apareceron e se mantéñense aí no tempo, non sabemos por qué. Probablemente porque as persoas teñen respostas distintas, unha susceptibilidade individual, é unha cousa que decimos os médicos para escapar das preguntas que non sabemos que decir, pero é certo, cada un responde de unha maneira, e probablemente aínda que as vacunas foron para un tipo de COVID, logo mutaron, apareceron outras, probablemente houbera máis tipos de virus con accións distintas, e iso pode explicar de alguna maneira por que uns casos sean máis graves que outros, por que os efectos secundarios sean máis graves, pero a verdade que non o sei, hai casos que siguen aí ca pérdida do olfato e non se recuperan. Non sei. Se non hai máis pregunta, pregunto eu, mentras agardamos. Eu quería que nos falara un pouco, porque a xente que nos dedicamos ao ensino atopamos moitos problemas na xente nova de concentración, problemas de, bueno, as capacidades cognitivas, de atención, de moitas. Entón, parece unha involución e atribuímos moitas veces a problemática, as pantallas, o estar co móvil, pero, claro, o que comen os adolescentes, os nenos e as nenas, influe e o que comen os seus pais, entendo, tamén. Non, se nos podía profundizar un pouco neso. Pois sí, hai dous factores, desde o meu punto de vista clarísimos, que influen moito no rendemento escolar, por exemplo. Un é a alimentación e outro é o sono, que parece que van distintos ou separados, pero non, están íntimamente ligados. Decía Hipócrates que o alimento sea a túa mediciña e que a mediciña sea xa o teu alimento. Hipócrates, que xa choveu bastante. E tiña toda a razón do mundo. A alimentación equilibrada, porque cando vamos de alimentación sempre pensamos, non vamos comer moitas grasas, pois non podemos comer moitos hidratos. Sí, todo está moi ben, pero o importante da alimentación non son que haxa hidratos ou grasas, ten que habelos. O que ten que haber é unha alimentación equilibrada. Claro, que comen os nenos? Comen basicamente o que comen os pais, o que lles enseñan a comer, e comen o despois o que poden, o que teñen que comer nos colexios ou onde vayan. Despois, hai outro paso distinto que chegar á universidade. Chegar á universidade é tremendamente descolocante, porque os cartos hai que utilizalos dunha maneira distinta, moita xente prefere tomar unhas copas e non comer ben, e está completamente desequilibrado. Non é unha broma, e se hai moitos estudos cos universitarios, e probablemente son os que peor comen do mundo, en esta época, no primeiro mundo, quero decir, non? Entonces, a alimentación está clara, unha alimentación equilibrada e sin facer cousas estranas. Estamos sometidos a redes sociais, que si esta dieta, que si outra dieta, ao 99% son auténticas barbaridades, pero que aún así son auténticas barbaridades. Entonces, hai que escoitar outras cousas. En este caso, hai que facerlle caso aos que saben realmente. Eu non son dietista, non son endocrinólogo, pero son endocrinólogos, saben destas cousas, hai que facerlles caso. Bueno, e outra cousa é o sono. Hai estudos tamén absolutamente contundentes sobre a cantidade de horas que hai que dormir en distintas etapas da vida, e que o rendemento económico, no colexio, o rendemento despois cos amigos, está claramente relacionado con esas horas de sono, e que se non se cumplen, hai problemas moi graves. Isto está ligado ao problema das pantallas. O problema das pantallas está aí, non é que as pantallas sean malas en sí mismas, sino que, como sempre, a utilización que se fai delas. Non sei se a maioría da xente aquí sabe, pero as pantallas de ordenador ou de teléfono emiten luz.
que broma, ¿no? Claro que emiten luz, pero é que teñen unha franxa de iluminación que é especialmente perxudicial para o sono, que está na longitude de onda de aproximadamente 640 nanómetros, azul. Está cerca da luz azul. Claro, cando vemos unha pantalla non percibimos que haya especialmente azul, pero hai moito azul. Por que o azul é tan malo nas pantallas pola tarde e pola noite? Porque cando recibimos luz azul, a luz azul bloquea a secreción de melatonina. Todo o mundo sabe máis ou menos o que é a melatonina, unha hormona que fabricamos e que fabricámola cando empeza a anoitecer e vamos a dormir. E que esta hormona que vai favorecer a entrada no sono e que descansemos ben. Si antes de dormir ou cando é de noite estamos con unha pantalla moito tempo con moita luz azul, estamos bloqueando literalmente a secreción de melatonina e teremos problemas, entrada en sono, mantenimento do sono, despertaremos pola noite, un caos. Que pasa o día seguinte? Que cando os rapaces teñan que levantarse para ir ao colexio, non dormiron ben, non poden ter un rendimiento académico como diamante porque simplemente non poden, están cansados, isto é así de simple. Que ten isto que ver coa alimentación? Pois que a alimentación e o sono están relacionadas porque durante o sono, cando o sono é adecuado, libéranse algunhas hormonas determinadas. Por exemplo, a leptina. A leptina é unha hormona importantísima porque fai dúas cousas. Que non teñamos fame mentras estamos dormindo, a xente cando durme non ten fame normalmente, isto gracias á leptina, e que se utilice moi ben o que comemos o día anterior pola mañá, o metabolismo das sustancias e todo isto. Si non temos leptina porque non dormimos ben, o que temos é grelina, que é outra hormona que ten que ver tamén coa alimentación, pero que ten o efecto contrario. Reduce o metabolismo, ten tendencia a acumular hidratos de carbono, aumentar a obesidade, todo isto. Cousas tan simples como comer ben e dormir ben. Pero comer ben non é tan fácil. Se temos todo cheo de pesticidas e cheo de cousas, os neurotóxicos, me refería un pouco máis a eso. Eso. Quero dicir, claro, si comemos mal e fatal, vamos a peor funcionamento. O tema dos neurotóxicos é un tema tamén moi peliagudo, porque eu non vou decir que non hai neurotóxicos, claro que hai neurotóxicos, pero hai tamén moita desinformación, non sei se interesada ou non, para que a xente teña un sesgo hacia determinados tipos de comida ecolóxica, por poñer, que a veces é bastante injustificado. Hai cousas que non o son. Hai determinadas, as patacas, por exemplo, teñen a acumular, son un tipo de alimento que acumula a cebola tamén, moitísimo os neurotóxicos, se os hai. O que pasa é que outros alimentos, as fresas tamén, hai outros alimentos que non son tan susceptibles desto, entonces habería que diferenciar un pouquiño ben, sin nada interesado, cal interés, pero que sí, que hai comidas que vamos a ter que evitar porque están absolutamente contaminadas, é certo. Que é tanto como se di, non o sei, pero que está aí, é certo, sí. Bueno, gracias, ha sido moi interesante, pero chocoume unha cousa, na proba esa que fixeron aos ratos, que lle sacaron a microbiota e volveron a poñer e todo iso. Conectado co que dixo de que o Alzheimer, o Parkinson e a reuma, bueno, a artritis, están conectadas con a microbiota, non sería igual de fácil, porque eu levo moito tempo probando a cambiar a microbiota, pero xa non sei que máis facer directamente. Entón, claro, si é tan fácil ou menos a nivel científico de quitala e poñela, non se podería facer, ou se hai probas destas de Alzheimer, de Parkinson e artritis que revirtan ou non, ou como se cambia, non sei, por aí. Vai a miña pregunta. Sí, por aí van as cousas. O que pasa, hai un problema que non o dixen, pero que é completamente básico, que parece unha tontería, pero non é. É que non sabemos exactamente cuál é a microbiota normal. E como non sabemos cuál é a microbiota normal, non sabemos moi ben que o que hai que cambiar. Por exemplo, hai máis de 100 poblacións moi conocidas de poblacións bacterianas. 100. Probablemente hai moitísimas máis, pero estas son ben conocidas.
E cando se colle unha persona que vive aquí, outra que vive na Coruña, outra que vive en León, probablemente porque está exposto a distintos tipos de comida, a distintos tipos de ecosistema, desas poblacións hai algunhas aquí que están máis para arriba e outras que están máis para baixo. Qual é o que é normal? Pois non o sabemos. Entón, unha das cousas que se está a facer agora é caracterizar polo miúdo, o máis que se poda, a que son as poblacións normales. E canto significa ter unha población normal? Cantos millóns de bacterias definen esta población normal e cual é unha población normal? Ten un primer problema, que por eso non se pode facer así tan rapidamente. Despois é que no caso do Parkinson, por exemplo, ou do Alzheimer, o que se ve é que esos pacientes teñen 2, 3 ou 4 poblacións bacterianas moi elevadas. O que se tentou foi dicir, bueno, se é así, vamos a cambialas. En algúns casos funciona, en outros casos non funciona. Entón, o que suxire isto é que hai outros factores que non estamos a controlar todavía. É certo que a microbiota ten algo que ver, pero hai outros factores que actúan sobre ela e que todavía non sabemos cuáles son. Entón, non sei se o dixen ben, pero é certo que se está a traballar en eso, pero que está en un estado moi inicial por todos estes problemas que estou a expoñer. Entón, recomendación para a xente cos probióticos vamos tomar, pois non sei, que en realidad non teñen moito sentido porque non sabemos no cada caso concreto que población hai que repoblar. Ese é o problema. E non ten moito sentido dicir, vamos tomar este que ten moitas poblacións bacterianas, bueno, nunca teñen as 100 ou 200 que son, e tampouco sabemos cantas hai que dar de cada unha, é unha cousa bastante máis complicada. Entón, lamentablemente está a cousa moi verde todavía. Deixamos aquí entón, agradecemos ao profesor Javier Cudeiro que nos acompañara e que nos ensinara todas estas cousas. E ata mañán ás 10:30 entón. Grazas. Grazas a vos. Moitas grazas.